Saúdos, benvidos, acompáñanos hoxe nesta mesa de entrevistas María Martínez Allegue, conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras. Benvida, conselleira. Gracias. Se hoxe saísemos á rúa e preguntásemos á cidadanía cal é a súa principal preocupación, a gran maioría diría que a vivenda. Sí, hoxe en día a gran preocupación da cidadanía, o din todas as enquisas a nivel país e tamén en Galicia é acceder a unha vivenda, a vivendas que sexan de calidade, que teñan precios tanto de venta como de alugueiro que sexan asequibles. É a principal preocupación, por iso nos dende a Xunta de Galicia e dende esta Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras temos uns obxectivos claros, unha folla de ruta ben marcada que ven avalada tamén por orzamentos. Folla de ruta que, por suposto, pasa por conseguir que se incrementen o número de vivendas no mercado e por iso temos moi claro que temos que construir máis vivenda de promoción pública, que temos que mobilizar vivenda baleira tamén, que temos que incentivar a que se construa vivenda protexida e vivenda libre, que temos que habilitar solo onde poder construir porque lamentablemente falta solo urbano onde poder construir, que temos que axudar o sector a construir e que temos que implementar medidas que desburocraticen, que axilicen, por iso temos orzamentos e por iso temos medidas. De feito, acabamos de asinar esta mesma semana o Pacto de Vivenda de Galicia para os vindeiros 5 anos. Ese pacto ten un obxectivo, un número concreto de vivendas, non? Efectivamente, nós, como obxectivo de legislatura, en canto a construcción de vivenda de promoción pública, nos fixamos que no ano 28 duplicaremos o parque público de vivenda. É dicir, se actualmente temos 4.000 vivendas de promoción pública na nosa comunidade autónoma, o obxectivo é que no ano 28 alcancemos as 8.000 vivendas públicas. Consecuencia dese Pacto de Vivenda de Galicia, incrementamos o número de vivendas ata o ano 2030 en 2.000 máis. É dicir, o obxectivo é que no ano 2030 teñamos 10.000 vivendas de promoción pública. Este pacto de vivenda para a construción e para outros moitos máis obxectivos foi avalado non só polo Consello da Xunta, senón por todo o Observatorio de Vivenda de Galicia, que é onde están representados todos os expertos na nosa comunidade autónoma en materia de vivenda. Estamos a falar de promotores, de constructores, de arquitectos técnicos, de consumidores e usuarios, de administradores de fincas, de concellos representados a través da FEGAM, de cooperativistas, de axente da propiedade inmobiliaria. Todo o sector avalou por unanimidade ese pacto de vivenda que, por suposto, ten obxectivos e de tamén orzamento comprometido. É fundamental a colaboración, xa os mencionaba, a colaboración público-privada, non? Por suposto, non se trata, eso creo que todo o mundo entende, non se trata só de que a Xunta de Galicia construa, non se trata só de que os concellos o mellor podan tamén rehabilitar ou construir vivenda pública, senón se trata de incentivar ao sector a que construa, axudar a que construa vivenda protexida, tanto con axudas directas como con facilidades normativas. De feito, nos coñecedoras desa necesidade temos unha estrategia clara, que é a nosa estrategia de desenvolvemento de solo residencial, pola cal desde a Xunta de Galicia e de unha maneira pioneira en España, somos a única comunidade autónoma que está a facer, aínda que xa están contratando con nos outros conselleiros de outras comunidades autónomas para implementar esta medida. Nos diseñamos esa estrategia pola cal a Xunta de Galicia delimita esos ámbitos, esos urbanizables, naquenos concellos ou naquenas comarcas onde existe maior demanda de vivenda protexida. Nos urbanizaremos ese solo e nos concursaremos ese solo para que se construa vivenda en colaboración público-privada. Ese é o noso objetivo, alcanzar o ano 2028 con solo urbanizado xa, onde se poidan construir 25.000 vivendas e 20.000 delas protegidas en esa colaboración público-privada. Outro dos proxectos pilotos que a Consellería pon en marcha, e este centrase en Ourense, ten que ver cos baixos, non? Eses baixos que hai tantos abandonados, baleiros, polo menos na cidade de Ourense hai moitísimos, que agora quereselle dar unha vida, unha seguinte vida e ao mesmo tempo solucionar a demanda que hai, non? Eso é viable? Claro que é viable. Nos xa, este vai ser xa en abril o segundo ano de legislatura, xa aplicamos modificacións normativas que entraron en vigor xa no ano 25, agora levamos un paquete moi importante no ano 26, precisamente non só para desburocratizar, para axilizar, para axudar, senón tamén para aproveitar espazos que son útiles para a vivenda e que ahora mesmo non están utilizados. Por lo tanto, se no ano pasado xa facilitábamos esa conversión de baixos en vivenda, este ano, con ese proxecto piloto que facemos na cidade de Ourense,
lanzamos unha OPA, unha oferta pública de adquisición, 5 millóns de euros con carácter bianual, 2 millóns de euros para adquirir inmobles, precisamente solamente no Concello de Ourense. Por que no Concello de Ourense? Porque o Concello de Ourense é a capital de provincia onde estamos a construir menos vivenda de promoción pública, non porque ese xa noso desexo, por suposto, senón porque non temos solo onde poder construir e porque o Concello non ten solo ou non cede solo que podería ceder para construir vivenda pública. Entón, artellamos este mecanismo polo cal, por un lado, adquiriremos locais que rehabilitaremos e convertiremos en vivendas de promoción pública que adxudicaremos a inscritos en rexistro de demandantes e, por outro lado, tamén axudamos a revalorizar moitas veces as nosas cidades que eses baixos que levan moitísimos anos en desusos afean, por así decirlo, a cidade. Damos unha saída a esos locais que levan anos en uso para convertilos en vivenda, polo tanto, ten doble finalidade, crear máis vivendas de promoción pública e tamén revalorizar as cidades. Falaba do Concello de Ourense que non cede, que non ten chan ou non o cede. Ourense, das 7 cidades, das grandes cidades galegas, debe ser a única que non ten un pexón actualizada. Esa é a principal eiva, non?, a que se enfrentan. Efectivamente. Todo o Concello precisa de unha ordenación que este planificada, que este plasmada ou ben en un plan xeral de ordenación municipal ou en un plan básico municipal. Moitos concellos da provincia de Ourense teñen planes básicos municipais. Non dispoñer dese elemento da inseguridade xurídica e impide o desenvolvemento dos solos urbanizables. Nos realmente confiamos en que o Concello de Ourense teña a pexón o antes posible. Sabedes que foi presentado o documento para a súa supervisión e que foi informábolo desfavorablemente, pero con eivas que son perfectamente enmendables. En todo momento nos puxemos en contacto cos técnicos do Concello, co Concello en sí, para ver de que maneira se podía solventar. Foi en xullo cando se mantuvo a última reunión. Esperemos que opere o sentido común e que Ourense teña o máis pronto posible pexón, porque o que comentábamos de a falta de solo, nós aquí en Ourense estamos construindo 64 vivendas en Cambeo da Raya, nun solo que tivemos que adquirir a Sareb. En un primeiro momento solicitamos a cesión gratuita, pero sen entender tampouco o porqué da non cesión gratuita, adquirimos ese solo por 1 millón de euros a Sareb. Licitamos a redacción do proxecto, licitamos a execución de obra e hoxe en día temos 64 vivendas en construcción que, como comentábamos antes, están moi avanzadas. De feito, rematarán este ano, serán adxudicadas a inscritos en rexistro de demandantes, en este caso en réximen de alugueiro, porque así será calificado como vivendas para réximen de alugueiro, co compromiso de que como mínimo o 40% será menos de 36 anos, e como xa está tan avanzada, realizaremos o sorteo para esos inscritos en rexistro de demandantes seguramente no verán ou a finais do verán, xa para que a xente, os futuros inquilinos, xa poidan saber que serán os inquilinos e tan pronto rematemos xa podamos entregar as chaves a eses inquilinos. Hai outro proxecto importante na cidade que é o que atinxe a zona, ao barrio do 21, non? Aí tamén hai un montón de vivendas proxectadas. Temos por unha banda, temos varios retos, varios obxectivos. Por un lado, construir vivenda de promoción pública, pero tamén, o que comentábamos, habilitar solo onde poder construir. Son moitísimos os urbanizables que están nas grandes ciudades delimitados no pexón, nos planeamentos, pero que non se desenvolven. Entón, dende a Xunta de Galicia tomamos esa iniciativa, modificamos normativa para habilitarnos, de modo que a Xunta toma o impulso e o que delimita ese ámbito, sempre en coordinación co Concello. Todos os PIAs que estamos a desenvolver tamén en Ourense teñen o visto bo do Concello. Nos aprobamos esa figura de planeamento, de feito xa temos do PIA do Escorial 21, xa temos o informe de calidade ambiental favorable, polo tanto xa aprobaremos inicialmente neste mesmo trimestre e contamos con telo aprobado definitivamente este mesmo ano para xa empezar o procedimento de adquisición das parcelas e de urbanización. Comentaba que neste caso no Concello de Ourense esa zona, porque é unha zona, a verdade, que ten moito potencial, son 16 hectáreas, polo que aproximadamente dará para 1.600 vivendas que serán construídas en colaboración público-privada. Isto que quere decir? Que neste horizonte que nos marcamos, onde aprobaremos esa figura, ese PIA, ese proxecto de interés autonómico este mesmo ano 2026, e xa esa
adquisición desos terreos, porque xa temos a empresa que se encargará de realizar os procedementos administrativos correspondentes, e licitaremos a urbanización e urbanizaremos, de modo que no ano 28 estemos urbanizando ese ámbito para poder concursar esas parcelas. Concursaremos as parcelas principalmente para vivenda protexida, o 80% das vivendas serán protexidas e o 20% serán vivendas libres. Un proxecto que, por suposto, cando aprobaremos inicialmente, viremos aquí a Ourense a presentalo para que se dé a coñecer ante os medios de comunicación, para que o coñeza tamén a cidadanía, co obxectivo iso de incrementar vivenda e tamén de incentivar a que se construa vivenda protexida, porque necesitamos activar o sector para que se siga a construir vivenda. A adquisición de solo, construcción, e a terceira das patas é a rehabilitación, a recuperación de inmobles que xa existen, pero que están baleiros completamente. Por exemplo, nos cascos vellos, o de Ourense resistiuse moito a entrar no programa Resurbe. Ourense e moitísimas cidades teñen cascos históricos que son fermosísimos e que lamentablemente vemos que a súa falta de uso ou a súa falta de residencia está facendo que se deterioren. Moitos destes inmobles están abandonados. Nun primeiro momento nos creamos dende a Xunta de Galicia un programa que se denomina Rexurbe, a marxe das áreas rexurbes, un programa que se denomina Rexurbe polo cal adquirimos inmobles nos cascos históricos, lanzamos unha oferta pública de adquisición de inmobles que estaban abandonados ou en desuso nos cascos históricos. Aquí en concreto, en Ourense temos en Manuel Sueiro e en Pelayo, que adquirimos esos inmobles que darán lugar a 6 vivendas de promoción pública. Está claro que 6 vivendas de promoción pública non é nada comparativamente con toda a xente que reside no casco, pero isto tamén sirve un pouco de espello no que poder mirarse para que, cando un barrio está embellecido, os titulares das vivendas tamén queren embellecer as súas. Entonces, por un lado, temos o noso programa Rexurbe e, por outro lado, temos tamén axudas para a compra de vivenda nos cascos históricos. En aqueles cascos históricos que sexan declarados área Rexurbe, como é o caso do Concello de Ourense, que ten declarado un área Rexurbe que é coincidente na súa maior parte co casco histórico, as axudas para comprar inmobles nos cascos históricos son de 15.000 euros, unha axuda bastante importante. Temos que dar ya a conocer, foron varios os beneficiarios o pasado ano 2025, se ven, se comparamos co resto dos cascos históricos, non son tantos os que os solicitaron en Ourense. Por lo tanto, desde aquí, convido a todos aqueles que queiran mercar unha vivenda no casco histórico de Ourense que sepan que teñen unha axuda de 15.000 euros, que convocaremos este año xa, en breve, neste mesmo trimestre, outra vez esta convocatoria para esas axudas, e que abranguerá dende outubro do ano 2025 ata todo este ano 2026, porque asentando poboación se dinamizan os cascos históricos. En ese sentido, tamén temos que congratularnos que o Concello ten presentado xa ese plan de dinamización desa área Rexurbe, que está sendo agora mesmo analizada polos técnicos da Consellería de Vivenda, do Instituto Galego de Vivenda e Solo, para tan pronto se xa posible, o antes posible, por suposto, trasladalo ao Concello e que proceda a súa aprobación definitiva, porque temos que, entre todas as administracións, dunha maneira transversal, unir para dar un pulo a esos cascos históricos e revitalizalos dende un punto de vista residencial, o cal conlleva tamén dende un punto de vista social e económico. Se deixamos a cidade, miramos cara a provincia, tamén hai zonas Rexurbe, a Consellería si acaba de convocar unhas axudas que nos seus primeiros días, a de rehabilitación de vivendas nos núcleos rurais, o sea, nos concellos de menos de 5.000 habitantes, nas primeiras horas víanse xa desbordados. Sí, a verdade é que en apenas 2 horas tivemos máis de 1.000 solicitudes. Foi unha liña de axudas nova que creamos única, o sea, non a tiñamos convocado en anos anteriores, precisamente para axudar tamén aqueles concellos de menor poboación, aqueles concellos que tenen menos de 5.000 habitantes, tendo en conta que dos 313 concellos que temos en Galicia, 203 teñen menos de 5.000 habitantes, é dicir, son moitos os concellos aos que van dirixidas as vivendas destes concellos aos que van dirixidas. E van dirixidas no sentido tanto de rehabilitar os inmobles para quen reside neles, é dicir, para o propietario que é a súa residencia habitual e permanente, pero tamén para aquelas vivendas que están baleiras, que poden rehabilitarse e poñerse no mercado de alugueiro, que é un pouco tamén a intención que ten este programa, porque este programa ten unha axuda de 30.000 euros para esa rehabilitación entendida no sentido máis amplio, conservación, accesibilidade, cambio de ventanas, mudar o chan, toda actuación posible, cambio de bañeira, plato de ducha, toda actuación posible,
posible, entra. Co único requisito de que a vivenda, unha vez rehabilitada, unha vez ofrecidos esos 30.000 euros, sexa destinada ou ben a residencia habitual e permanente do seu propietario ou ben que a destine en alugueiro, porque así tamén dinamizamos os concellos onde existe menor poboación, porque temos que asentar poboación tamén nos concellos de menos poboación. Eso, xunto co noso programa Fogar Vivo, que tamén tivo moi boa acollida. O programa Fogar Vivo é un programa que tamén creamos o pasado ano 25, polo cal damos unha axuda aos propietarios que tivesen as súas vivendas ou os seus pisos baleiros. O piso bastaba con que estivese baleiro nos 3 últimos meses. Unha axuda para reformas, para compra de electrodomésticos e tamén para sufragar o seguro de impago de rentas e o seguro multirrisco no fogar. Unha axuda que alcanzaba os 16.000 euros. Pois aconteceu un pouco co que aconteceu con esta liña de axudas que convocamos, que agotouse o crédito moi rapidamente, incrementamos o orzamento e conseguimos que 239 vivendas, que foi os beneficiarios que tivemos o ano pasado, e iso que convocamos a liña de axuda xa no mes de setembro, hoxe teñan recibido esa axuda e hoxe estén alugadas. É dicir, 239 vivendas que estaban baleiras, hoxe están alugadas gracias a esta pequena axuda, tanto para a reforma como para o seguro de impago de rentas. Porque somos moi conscientes tamén que moitas veces o propietario ten medo a alugala pola inseguridade xurídica que está a provocar a lei de vivenda. Por lo tanto, 2 liñas de axudas que convocamos dende a Xunta de Galicia con fondos exclusivos da Xunta de Galicia, como esas axudas para rehabilitar vivendas nos concellos de menos de 5.000 habitantes ou esas axudas do Fogar Vivo que claramente teñen unha boa acollida. Por lo tanto, esperemos que ese plan estatal, que falaremos del, veña o antes posible para poder seguir a incrementar as axudas que estamos convocando dende a Xunta de Galicia. Como é a relación co Goberno central nese sentido? Co Goberno central temos demandado dende Galicia e dende todas as comunidades autónomas, porque temos un plan estatal que rematou xa no ano 25, o 31 de decembro do 25 rematou un plan estatal que Galicia executou no 100%, agotamos todos os orzamentos que nos foron transferidos, tanto as liñas de axuda de alugueiro, de rehabilitación, todas as liñas de axuda. Estamos xa no mes de febreiro e aínda non temos un plan estatal que o marco normativa e o marco financiero para cofinanciar liñas de axudas tan importantes como son as rehabilitacións de edificios, as comunidades de propietarios ou as vivendas neses edificios, como é o alugueiro, como é o bono alugueiro. É dicir, esa cofinanciación que ten que vir do Estado para todas as comunidades autónomas para que podamos convocar esas liñas de axudas. Por lo tanto, o Goberno central está a ser totalmente irresponsable, é algo que xa lle dixemos dende hai tempo. Galicia, en un primeiro momento, dixo sí a esa cofinanciación que nos estaban exixindo as comunidades autónomas, porque en Galicia temos orzamentos e necesitamos ese impulso para poder seguir a convocar axudas. Agora, eso sí, o teñemos claro tamén. Temos xa partidas presupuestarias preparadas para, no caso de que non chegue ese plan estatal, poder actuar pola nosa conta, pero non é de recibo que tendo un ministerio exclusivo en materia de vivenda, non sei xa quen se quera de aprobar un plan estatal, tendo en conta que rematou xa no en decembre de 2025, que estamos no ano 26. Foron moitas as veces que nos diriximos ao Ministerio, moitas as cartas que lle remitimos ao Ministerio de Vivenda, moitas as conversas incluso que tiven coa propia ministra para axilizalo o antes posible, para pedir flexibilidade, que esperemos que sexa así, porque, repito, é unha irresponsabilidade total que está poñendo en tela de xuicio a posibilidade de convocar estas liñas de axudas hasta ben entrado a finais deste ano 26. Vostede mencionaba ao inicio ese pacto que ven de ser asinado. Nese pacto creo que hai medidas centradas especificamente nos mozos e mozas galegas, non? Porque se a vivenda é unha preocupación para a maioría da veciñanza, para quen quere dar un paso adiante e emanciparse todavía máis. Sí, neste pacto de vivenda que acabamos de aprobar con todos os membros do Observatorio de Galicia, que foi aprobado en Consello de Xunta e que asinou o presidente esta mesma semana, que ten un investimento público de 2.000 millóns de euros e que prevé un investimento inducido de 5.000 millóns de euros, é dicir, 7.000 millóns de euros nos vindeiros 5 anos para políticas de vivenda, ten un anexo específico á nosa mocidade, porque queremos axudar a emanciparse. Liñas de axuda específicas para compra, liñas de axuda específicas para alugueiro, pero, sobre todo, é moi importante, un porcentaxe
porcentaxe mínimo de reserva para eles. De todas as vivendas que construamos, desde a Xunta de Galicia, temos un porcentaxe mínimo, tanto en compra como en alugueiro, para estes mozos de menores de 36 anos. E tamén neses solos que son desenvolvidos, que estamos a desenvolver e que concursaremos para que se construa vivenda protexida, unha porcentaxe irá destinada a eses menores de 36 anos, porque temos que facilitar esa labor, compaxinado, por suposto, con esas axudas económicas que superen esas seivas moitas veces difíciles de superar. Pero eu quero destacar que o principal é, sobre todo, ter solo onde poder construir se nos centramos no Concello de Ourense. Comentábamos que aquí estamos a construir 64 vivendas e nos gustaría tener máis solo onde poder construir. Por iso, se me permites, aproveito este espacio, este foro que se me brinda para solicitar ao Concello, que é sabedor que ten unha parcela de titularidade municipal que está no Escorial, nunha zona, en 21, perdón, que está no 21, nunha zona urbana, en unha zona perfectamente apta para poder construir vivenda, unha parcela de 500 metros cuadrados, onde poderán construirse aproximadamente 20 vivendas de promoción pública. Lle pido dilixencia e que acceda a Xunta de Galicia, que tan pronto se accedida, nos, por suposto, construiremos vivenda de promoción pública, pensada tanto para a mocidade como para todos os ourensáns que xa viven e queren emanciparse, ou os que traballan e queren vir a vivir a Ourense, porque ese é o noso obxectivo. A relación é fluida co Concello de Ourense? Teño que dicir que a relación coa meirande parte dos concellos é excepcional, moi boa. De feito, temos conveniado cesión de parcelas cos concellos como o Concello de Pontevedra, ou o Concello de Lugo, ou o Concello de Coruña, concellos todos de distinta cor política, porque aquí non se trata de cores políticas, porque a ciudadanía evidentemente non entende desas diferencias. A relación co Concello de Ourense, teño que dicir que pola miña parte non é moi fluida, no sentido de que non son tantos os contactos que mantemos. De feito, todas as visitas que teño realizado, tanto en materia de vivenda como en materia de infraestructuras, pois a Campeo de Raya, ou mesmo a última visita a Senda da Barbaña, a pesar de convidar ao alcalde, non ten acudido. Gustaríame, de verdade, aquí o digo, que a relación ten que ser fluida pola nosa parte, pola miña parte, por suposto, colaboración total, porque pensamos, por suposto, na veciñanza de Ourense, nos veciños de Ourense. Eso é o que estamos a facer na Xunta de Galicia. Por tanto, convido ao alcalde a sentarnos un día e falar e tomar un café ou tomar unha caña incluso para poder pensar no que temos que pensar todos xuntos, que colaborar polo ben de Ourense. Pois quedámonos con ese convite. Conselleira, moitísimas grazas por facernos un oco hoxe nesa xenda. Gracias a vos, un placer, por suposto. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.